A pasada semana o Concello da Pobra víase na obriga de pechar varios treitos do Paseo dos Areos ante o risco de derrubamento. A estrutura atópase moi danada pola erosión provocada pola acción do mareos temporais que deixou algúns tramos da pasarela prácticamente no aire. A solución non é doada, posto que son varias as administracións con competencias na zona, aínda que a principal responsable é a demarcación de costas quen acometeu a súa construción e mantemento. Xa falei con el que din xa inmediatamente en canto veña de alá pois para unha reunión, pero decir que xa mandaron un técnico para evaluar os daños, estuvo mirando exactamente cales eran, os daños que tiña o paseo. Son daños considerables e importantes, non? Porque unha parte do paseo está prácticamente no aire, o sea, estuvo socavando o mar toda a parte por debaixo da estructura do paseo e está no aire. Nesa xuntanza, o alcalde proporá a demolición de boa parte do paseo e a recuperación do espazo natural no entronque coas Xunqueiras, tal e como recolle o proxecto inicialmente plantexado por Costas. É unha zona, ademais, que está exposta continuamente a este tipo de vaivéns. Eu penso que había que tomar unha decisión en canto a este tema, unha decisión que xa non só afectaría a reconstrucción do paseo. Eu, desde logo, voulle a propoñer ao xefe de Costas pois mirar o proxecto que se iba a realizar no que é na zona final dos Areos, que era un proxecto que precisamente contemplaba a demolición de gran parte do paseo e gañar todo o que é o espacio natural de praia, enlazar xunto con prácticamente a Xunqueira, pois a ver se iso podemos votar con ese proxecto para adiante. Estaba aí metida tamén pois patrimonio da Xunta de Galicia, que no seu momento pois considerou que debía introducir alegacións con respecto ás naves. Entonces, a ver se somos capaces de alcanzar aí algún tipo de acordo, incluso para poder manter as naves e cambiar un pouquiño o proxecto en ese sentido. Dende o Concello entenden que debería acometerse unha actuación integral en lugar da reconstrución dos treitos afectados, posto que ao tratarse dunha zona moi exposta á acción das mareas, o problema persistirá.